O Goberno municipal de Abel Caballero continúa negándose a dar explicacións sobre a decisión de fechar o complexo deportivo das Travesas para o converter nun campamento militar do 27 de abril até o 7 de xuño por causa da celebración do desfile das Forzas Armadas. Rematado xa o prazo regulamentario de 5 días naturais, o BNG aínda non recibimos a información solicitada nin tivemos acceso a ningún expediente municipal sobre este feche. E para maior opacidade, hoxe, na Comisión Informativa de Deportes, casualmente estivo ausente o concelleiro Manel Fernández, a pesar de ser quen a preside, e o PSOE negouse a incluir o asunto na orde do día por urxencia. O único que pretendía o Goberno é que a Comisión Informativa votase se había ou non que convocar unha nova reunión extraordinaria para dar esas explicacións. Unha verdadeira tomadura de pelo non ao BNG, senón á veciñanza e aos clubes deportivos da cidade que ven como capricho de Abel Caballero de que Vigo acolle este acto de exaltación militarista e españolista vai ter consecuencias directas sobre a cidadanía, clausurando durante varias semanas as principais instalacións deportivas da nosa cidade sen explicación e sen alternativa. E ao escapismo do PSOE para dar explicacións sobre un asunto desta gravidade engadiuse tamén o clamoroso silencio do Partido Popular. Da mesma maneira, na Comisión Informativa de Orzamentos e Facenda, o Goberno Municipal tampouco quixo dar resposta á interpelación do BNG na que preguntamos sobre cales van ser os custes directos e indirectos para o Concello pola celebración dese desfile. O concelleiro Jaime Aneiros limitouse a sinalar que darán resposta por escrito, mas o que xa sabemos é que esas respostas nunca chegan a recibirse. Desde o BNG insistimos en exixir unha rectificación por parte do Goberno local para que as travesas se dediquen ao que deben, a ser un espazo para práctica deportiva e non se convertan nunha instalación de uso militar.